Comezamos. Titulares. Visita de Paula Pita, matrona, á aula de sexto. Chegou o momento de atender a reproducción. Preparativos para o Nadal. A todos os niveis, en todas as clases e en cada un dos rincóns do colexio cheira Nadal. Excursión á aula de Reciclaterra. O pasado 2 de decembro, o alumnado de quinto visita a aula de Reciclaterra en horario de tarde. O tempo. Ola. O anticiclón do Atlántico e as baixas presións situadas no Mediterráneo traerán para os próximos días ceos anubrados con posibilidades de chubascos no norte. En sexto de primaria, o venres 28 de novembro, á hora de tratar o tema da reproducción e por sexto ano consecutivo acudiu ao chamado do colexio Paula Pita, matrona de gran experiencia. Entonces, las matronas estamos en el hospital, como estoy yo, ayudando a las mujeres que van a dar a luz. Y también Axudounos a comprensión da súa labor, do que supón un embarazo e un parto, e fixo con gran facilidade para os rapaces. Aparte desta visita, o mércores 3 de decembro, o mesmo alumnado puido realizar unha entrevista a unha nai do noso colexio embarazada de 8 meses, Blanca. Así como a outra que acaba de ter un fillo, Taña. As dúas son nais de alumnos de cuarto de primaria do noso colexio. El cuello, pode ser unha pierna, un brazo, hai veces que podemos sentir. Todos semellan Nadal. E que os preparativos de adornar o colexio, as aulas, xa comezaron. O Belén electrónico do Ludi comezou a súa posta a punto e xa comeza a tomar forma no patio de exposicións. Estamos aquí con Sol para contarnos como fixeron as bolas navideñas. Hola, Sol. Hola, Pablo. Que objetos utilizaste para hacer esas bolas? Pues mira, primero utilizamos esta cinta de Navidad y una bolita de polispán. Entonces, esta cintita la unimos a la bolita de polispán blanca, normal, con un puntito de silicona caliente. Después, cuando secó, metimos la bolita, la sumergimos en pintura de color plateado. Secó 2 o 3 días y después de que secó le echamos por encima cola blanca. Luego le fuimos echando purpurina, ¿veis? De colores. Esta es toda verde, la hay de diferentes colores, la hay roja, la hay plateada, la hay dorada, como fueron quisiendo ellos. Y nada, y quedó esta bolita. Ahora la vamos a envolver en un papel transparente para que no se le vaya la purpurina cuando la lleven a casa. Y nada, y es súper fácil de hacer para el árbol de Navidad. ¿Y dónde tenéis pensado colgarlos o ponerlos? Pues depende de cada niño. En su casa, pues en el árbol o en donde quieran ellos. Esto es, cada uno se lleva su bolita para casa. ¿Y tú hiciste alguna? Para mí, no, para mí no. Hice para ellos. ¿Ves? Les ayudé a ellos a hacerlas. Porque claro, lo del puntito de silicona, por ejemplo, para ellos era un poco complicado, porque es una máquina caliente y les pueden hacer daño. Entonces el puntito se los fui poniendo yo. Os nenos de infantil e de primaria tamén preparan as súas actuacións para a festa do Nadal que terá lugar o vindeiro 19 de decembro. Pola súa banda sexto, ansiada da súa obra de teatro conducida polo gran mestre José do Regroso. Home, teatro, conto, Non sabía, un anxo que baixa, a Virxe María... E logo hai outra cosa, príncipes. Por aquello de que... la voz se pierde muchas veces, el actor de teatro tiene que hacer gestos. Un anxo que baixa, bum! Xa tarda o día. Pois sí. Excursión a Reciclaterra. O pasado martes 2 de decembro, o alumnado de quinto de primaria realizou en horario de tarde unha visita á aula de Reciclaterra. Alí puideron coñecer mellor o espazo que nos rodea. Coa axuda dun especialista da Sociedade Xeral de Historia Natural como é Paulino, coñecer as estrelas máis curiosas. As constelacións que nos rodean e incluso dar un paseo polos planetas do sistema solar. Entonces todos nos parece, non, deixade por vos aí, que nos mando un momento. Veña para atrás. Aí. Se vimos aquí, vemos que cada un está nunha posición. Como adiantábamos nos titulares, o anticiclón atlántico e as baixas presión do Mediterráneo manterán Galicia nunha situación constante de ceos anubrados con gran probabilidades de choivas polo norte. E así como xoves, teremos ventos do norte, un leve descenso das temperaturas e chubascos moi probables na costa da cidade, na nosa cidade. O venres, sen cambios aparentes. No que respecta ao fin de semana, Galicia irá gañando influencia anticiclónica, vento do nordés e continuamos coa posibilidade de chubascos polo norte. Isto é todo dende Meteorudi. Ata a semana que ven. Ata logo.